nome é María Suárez, teño 24 anos e son socia da empresa de Eventum. Decidimos emprender este tipo de negocio porque vimos que todo o que relacionado cas BBCs, bodas, bautizos, comunións, se estaba quedando moi estancado, sempre no mesmo. Podemos ofrecer un servicio un pouquiño máis personalizado, xa que así nos adaptamos a cada cliente, dependendo un pouquiño das necesidades de cada un. En Eventum ofrecemos un amplo abanico de agasallos, invitacións e fotografía. No referente ás invitacións, temos invitacións de todo tipo, adaptadas a cada tipo de cliente, a cada unha das necesidades. Aínda así, dentro dos 18 catálogos que temos de invitacións, se non atopa o que están buscando, podemos facerlle o que é unha invitación a medida. No que é a parte de fotografía, intentamos darlle unha voltiña a todo o que se está ofrecendo no mercado, xa que se está quedando todo un pouquiño monótono e intentamos buscar un pouquiño os puntos de naturalidade das persoas que realmente nese día están bastante nerviosos e queren disfrutar do día e nada máis.